Emotivo sentido e cheo de nostalgia. Así foi o reencontro dun grupo formado por 39 alumnos e profesores que cursaron os seus estudos no Colexio García Bayón de Ribeira, entre os anos 1959 e 1962. Nun ambiente festivo no que non faltaron os sorrisos e as apertas, nin tampouco algunha que outra bágoa. Algunhas delas ao recordar coa axuda dunha montaxe fotográfica as imaxes daquela época, que foron aportadas polos propios participantes. Foi un acto que pretendía ser tamén un homenaxe especial aos fundadores do colexio, Carlos García Bayón e a súa dona Lola. Non é moi fácil reconocer a labor, non, que fan os profesores, e ao contrario, non sempre o reconocemos e ahora, despois de 44 anos, ainda o vamos reconocido máis. Entón, é por eso porque queríamos estar donde estea doña Lola, donde estea don Carlos, penso que se os estuveran aquí téndonos, que estarían de acordo que esta xuntanza que se levará a cabo e que por menos se reconocerá. Pero tamén para todos aqueles alumnos e profesores xa falecidos, os que os seus compañeiros lle quixeron render un homenaxe. Volta a ser enviada a atrás para homenaxear a memoria dos que estuveron con nós e neste momento non están. En maior ou menor medida, eu penso que o paso polo colexio de Bayón marcou, ou a mí marcou, por exemplo, se non fora así, pois xa non estábamos en vista, claro. E eu recuerdo, e se vosotros recordáis alguna vez, que sempre dixe, vamos a participar en isto. Ganamos muchas veces, otras veces no. Y decían, vamos a ganar. Y lo importante es participar. Ganes o no ganes. Que estés siempre en pie de guerra, tratando de hacer cosas, tratando de superar. ¿Qué importa que te den un premio o no? Importa lo que tú sientas tú mismo, el premio que te des a ti mismo, y decir, he dado todo de mí, aunque no me hayan dado un premio material. Gandhi decía, vive como si fueses a morir mañana y aprende como si fueses a vivir eternamente. Eso es lo que espero de vosotros. Aínda que boa parte dos participantes son de Ribeira, había tamén moitos compañeiros que residen fora, que levaban máis de 40 anos sin verse, polo que había moito que contar. E vaya se o fixeron, principalmente na cea que celebraron posteriormente no restaurante Club Náutico, na que se procedeu tamén ao sorteo de varios regalos entre todos os participantes. O deste sábado foi o primeiro reencontro de moitos máis que de seguro quedan por vir. As ganas a todos eles non lles faltan.